Volven os 80 a Vilanova de Arousa. O municipio prepárase para acoller o 12 de xullo o son de Vilanova Fest, unha festa dos 80 que traerá ata o municipio a algúns dos grandes referentes daquel momento. Logo da boa acollida da primeira edición do ano pasado, o festival reforza o seu cartel con La Guardia e los Limones como os grandes reclamos deste 2025. Hemos traído un cabeza de cartel muy importante, que es La Guardia, que es uno de los grupos referencia del pop español de los 80, vamos, y casi de todas las épocas, porque siguen en vigor y haciendo una cantidad de fechas al año increíbles. Y después hemos traído a una banda de referencia en Galicia, como son los Limones, que también fue otra banda muy grande en los 80 y que tienen canciones que todos vamos a reconocer. Completan o cartel outras tres bandas. El Capitán Inhumano, que ya estuvo el año pasado y armó tal cipitoste que por petición popular están aquí de nuevo, porque es la banda, yo creo, ideal para acabar una fiesta saltando, brincando y vamos, la mar. Y Zapato Veloz y La Década Prodigiosa, pues representando un poco esa música que hemos escuchado, ya no en los 80, sino en todas las verbenas de Galicia, pues tenerlos aquí, no sé, para nosotros es un orgullo haber traído este cartel. O festival vaise celebrar no Pazo de Vistarreal dende as 8 do serán. O alcalde do Concello de Vilanova, que colabora coa organización, recomenda a veciños e visitantes non perder esta cita. Vou aconsellar máis que como alcalde, como médico, como ejercicio de saúde. É bo a risa e a alegría cura enfermedades. Recétovos que vayades a isto unha dosis ao ano, non fai daño. Tamén colabora a Deputación de Pontevedra, que anima aos organizadores a darlle longa continuidade ao proxecto. Estamos colaborando, vamos seguir colaborando co festival e, bueno, nos queremos que cheguen á quinta edición, porque sí que na quinta edición pois xa hai unha serie de subvencións que son moi atractivas e, bueno, nos o que queremos é que, pois nada, que Vilanova se convirta en julio cada ano nun dos referentes dos festivales, como en junio hai en Santiago, en julio toca ya Vilanova. A proposta complétase con varias opcións gastronómicas con polvo, churrasco e food trucks. As entradas teñen un prezo de 20 euros.